Gracias por venir a todos. Vamos a dedicar un aplauso a Cune de Caroso. Simplemente pues vamos a hacer un concertillo con novos temas, espero que nos guste. Temos unha maqueta que gravamos fai un mes na Radio Galega a 3,99, se queredes mercar. E máis regalamos as gracias tamén. Nada, este tema titulábase Non Quero,
é unha historia triste pero a vez bonita. E agora vamos con Peter Pan, dun grupo que había antes no son que se chamaba U3, igual o recordades. Que vos guste. Peter Pan.